María Tobío. María de los Ángeles Tobío Fernández naceu en Viveiro en 1908 e morreu en Vitoria o 13 de febreiro de 2004. Foi unha bibliotecaria e escritora galega. Trasladouse coa súa familia a Santiago de Compostela en 1915. Ali estudou o bacharelato e cursou a carreira de Filosofía e Letras. En 1931 casou con Pedro Martul Rey. Trasladouse a Madrid, onde traballou no Centro de Estudos Históricos e opositou ao Corpo de Auxiliares de Arquivos e Bibliotecas e Museos, destinada a Ourense. En 1936 trasladouse a Madrid, onde acolleu o golpe de Estado do 18 de xullo de 1936. Traballou na Biblioteca Nacional. Coa caída da República, fuxiu durante o inverno de 1939 e chegou a Francia. Foi detida e separada do seu home, Pedro Martul Rey, que foi internado no campo de Argelès-sur-Mer. Ela e o seu fillo permaneceron en Montélimar. Grazas ao Comité Técnico de Ayuda aos Refugiados Españoles, a parella e o seu fillo puderon embarcar cara a México. Alí puxo en marcha co seu home o Instituto Hispano-Mexicano Ruiz de Alarcón, na que se responsabilizou da dirección da Escuela de Señoritas, filial do centro. En 1948 regresou a España e María solicitou o reingreso no Corpo de Auxiliares de Bibliotecas. Foi readmitida en 1950, pero sancionada, degradada e inhabilitada para ocupar cargos directivos e de confianza. Traballou no Arquivo Xeral de Galicia, na Biblioteca da USC e no Instituto Arcebispo Xelmírez. En 2003 publicou o seu libro Anacos da vida dunha muller galega.